Un ano máis, a Mancomunidade Barbanza Arousa e a Asociación Cultural Alberto Romero renovan o seu convenio de colaboración, que permitirá, entre outras cuestións, darlle continuidade ao certame de curtas, que promove esta última entidade e que chega este ano a súa 10ª edición. Promovendo a creación cultural en todas as idades e buscando esa forma de expresión que pode representar pois, os sentimentos e valores que sempre estuveron relacionados coa Asociación Alberto Romero. Como en anos anteriores, haberá 5 categorías, unha para a educación primaria, outra para a secundaria, diversidade funcional, libre e Barbanza Arousa, coa que buscan poñer en valor o territorio, contribuindo á súa consolidación como destino turístico. Son varias as categorías, como a todos os anos, e entre elas teremos tamén a categoría Barbanza Arousa, na que os audiovisuais que formarán parte estarán rodados e estarán potenciando toda a nosa cultura e o que é a idiosincrasia do que é Barbanza Arousa. Como a principal novidade deste ano é que o certame ábrese tamén a outras zonas de Galicia. Animar a que os centros de ensino da comarca, máis de fora dela, e outro tipo de entidades e tamén aficionados ao audiovisual de maneira particular participen no certame nas distintas categorías que hai e que, ademais, se queren achegarse á serra non só para disfrutar dela, senón, ademais, para facer unha curta fantástica, pois benvidos sexa, non? Os interesados en concorrer ao certame poden presentar as súas curtas ata o 28 de febreiro. A cantidade económica destinada a premios será de 1.800 euros.